E que foi essa também uma das coisas de seguimento já depois de criação da Associação Veredas da Estrela, em que, em conjunto com o município, implementámos aqui um percurso pedestre, uma rota de 13 km, a mostrar um bocado aqui das intervenções, mas também da paisagem tradicional e pronto, um bocado dos patamares todos também biodiversos. A ideia é irmos agora para o sítio de intervenção, que é o mesmo sítio onde almoçamos no outro dia, e ao longo desse caminho falamos um pouco dessa ideia, o que é uma faixa viva, ou seja, como é que podemos aliar a questão de prevenção de incêndios à conservação desse espaço, como é que as duas coisas podem funcionar em conjunto. Também nessa ideia, por isso o Nico falou também do centeio de mosaico de paisagem, né? Quando chegamos lá embaixo, portanto vamos fazer uma parte muito pequenina do percurso pedestre. Quando chegamos às casas lá embaixo, vamos dividir o grupo com uma previsão, porque a parte da tarde é de muita chuva. Vamos também fazer a formação de motosserras já da parte da manhã. A ideia é termos aqui um sistema multifuncional, que seja heterogéneo. E essa diversidade vai também promover uma resiliência ao fogo muito superior. Neste momento, a maior ameaça à preservação desta paisagem é termos este giestal contínuo, que não tem nenhum tipo de barreira ao avanço do fogo. Esperemos que sean clavos martello. De que non los desclava ni Dios. Un sabugueiro. Porque non me gustan as fotos. Eu no monte non cae no monte quen non traballa. No monte é imposible non caer. O sea, porque colles este pauciño así, así, un pouquiño húmedo, agarras así e xa se che vai a perna. É imposible non caer, o sea que con eso hai que contar. Vale, outro elemento que é perigo e polémico a nivel profesional. Este son luvas anticorte, vale? Solo ten anticorte aquí na parte superior esquerda da man esquerda. Por si tes este rebote, no? Antes non vos lo dixen, o da punta de rebote, pero bueno, sin embargo, as luvas teñen un problema que é que cando están húmedos patinan moitísimo. Este é o freno de cadena. Vale, isto, cando estás xirando a cadena, si queres parala, non abusedes de non joder a máquina. Mira, vai chover pola tarde, non? Home, sí, parece que Sim, se nós cambiara. vamos para a adega. Entonces, Vamos ligar xa paramos, sí. Não, se quiserem sim, mas se não quiserem, ainda podemos continuar do outro lado. Hoxe o profe está moi Ah, claro, sí. Sí. É o que dixen. Mao de obra que eu estou falando diso, orzamento, para saber máis ou menos ao final este ano. A ver, no meu caso é bastante difícil porque a futura non te vai quedar. A ver. Atada por una cuerda y era una bandera, ¿no? Sí. Pero A Polónia ainda são zlotys agora. E se repararem, elas têm umas ranhuras, que é para os morcegos, eles normalmente vivem em colónias e isto dá para algumas dezenas de morcegos aqui dentro. Só uma caixa destas dá para algumas dezenas de morcegos. E também controlam pragas, principalmente pragas noturnas, borboletas noturnas e tudo mais, que acabam também por atacar as culturas, nós não vemos. Temos também estas que vamos fazer, que são para o mocho galego, e temos uma terceira muito parecida a esta, mas um bocado maior, será um bocado maior, que será para os pica-paus. E o lobo para de ouvido. Isto apanha, e podem estar cinco a cantar ao mesmo tempo que ela diz assim. Eu queria era Dá 10, 20 anos, aquelas folhinhas que estão aqui. Em cima, em cima. Mas tens de deixar. Que se alguén tivera un problema foi el. As puntas, sí. Mais No. Olha aí a jogador da bola. A ver que chove. Veña, a ver. Fáxate. A ver que chove. Bueno, queren ir para lá. Dixeron que non podía ir a xente. De que non pode vir xente, pero non pode vir a xente miralo. No lo sé, pero es admirable. No, bueno, desde o tempo Olha, o burro. Olha, ontem à noite ele ficou lá no barraco. De manhã já estava ao pé de mim, queria comer. Não, tens de fechar o burro, senão mas eu como. Nós chegamos e lá está. Temos que reservar as mans para mañán tamén. No, mañá queres pescar ou que? Mañán imos a Lousame, alí a tumbar a cortar a covar os castaños e eu que sei que vamos a facer. A poda, Mañán é a poda, sí, é a poda, non. Para que lado, a ver? Non é a bolsa, é a podar. A Lousame. Apartade porque aquí no... Bueno, Ainda vai haber lume. Veña, que non acabamos. Ainda vai haber lume no monte. Ah, vocês estão aqui a fazer fila, é? Veña, vamos. Não sei se isto é uma maneira. Entón, eucaliptos, que é 1 metro de compañeiro. Sí. Mas pode... Ah, desculpa, desculpa. Mas colleu a terra de novo por todo outro lado. É que eu E aí foi. Aí é, desculpa, desculpa, non calculei ben. Sei que acertar mesmo. Que aínda non é que as pedras estaban para arriba, eu caí para baixo. Sí, ao revés, se ao revés xa clavas no lombo. Vamos sobre a pala. A que horas é que querem marchar? Eu teño unha hora de regreso a casa. Tens marcada? No, mas eu teño unha hora só. E agora estamos tentando fazer o censo de 3 hectáreas. E aí já vamos poder fazer máis. Até 10. Mas por enquanto non podemos ter máis porque non temos... Mas eles no verão alimentam-se lá. Só, non facemos nada, eles só comen o que lá ten. Non dormen fora, non há... Mas é uma raça de o quê? É o garrano português. Ah, é? É o mesmo que o garrano de Portugal. Aquí chámase garrano, besta... Ah, já está quente. Nada, que agora vou poñer todas aí arriba en canto se poñen as sardiñas na mesa, vou por todo aquí, que vou sacando quente. Mirad unha cousa, quen non asinara, que vaia pa dentro a asinar. Aí tamén tes que asinar. Xente, quen non asinara... O que non asinou, eu terei que ir asinar logo, por facer documento. E a ti tamén. Eu seguro. Vai para allá. Pois nós marcamos co aplicación móvil un límite, por exemplo, aquí. Un límite que non existe, un límite que vai haber entre o meu dibujo que fago no móvil e un aparato que ten as vacas, un vallado virtual que teñen as vacas, non? Que neste caso as vacas é, incluso con a placa solar, autorrecárgase. Para as ovellas e as cabras hai que utilízanse baterías, hai que andar cambiando. Bueno, entón elas tan pronto van pastando, porque tamén hai uns primeiros meses un pouco de aprendizaje, cando van chegando a ese límite, emiten un pequeno pitido, un collar. Que molesto. De pi, dos anos que van, asústanse, gíranse e marchan, entonces xa para. Deixa de pitar. Claro, se elas se giran, daría un segundo aviso, que é un pitido máis fuerte. Menos mal que non hai vacanos aquí. Non lle vai mal. Estamos desenvolvendo un sistema parecido para os voluntarios. Cando se arrima o viño. Sí, cuando non traballan o suficiente. Primeiro fas o sonido, despois. Dentro dese proxecto, que é un pouco onde tamén está encuadrado do que vos falou xa antes o vídeo, do centro de transformación, un pouco deses estudos, non, de buscarlle unha en fin, unha nova visión aos montes da comarca, temos unha actividade que se chaman, son unha serie de obradoiros de prospectiva comunitaria. Prospectiva quere dicir conseguir imaxinar e xerar visións de como nos gustaría que fora algo no futuro, vale? Entón a idea desta sesión pois é un pouco axudar a pensar esa escala maior, máis alén de cada comunidade, senón unha escala maior. Entón, a idea era que, aínda que a xente, obviamente, da Serra da Estrela non coñeza a realidade do Barbanza máis alá do que puido coñecer de onte para hoxe, que será máis ben pouco, pero que sí, moitas das características que temos nós, que é unha serra cunhas partes con moi pouca, digamos, moi pouco, non, sin, casi sin núcleos de poboación, e pois unha contorna por volta da serra que sí que hai diversos núcleos, donde tamén os baldíos teñen, os montes veciñais teñen unha componente moi importante. Entón, ao final, o que vemos é que moitas dos problemas que hai son moi parecidos. De feito, alí a gran batalla que teñen, e tamén é un pouco o motivo deste proxecto Erasmus, é o problema dos lumes, non? O problema do abandono, das actividades tradicionais. Entón, a idea era que, obviamente, aínda a pesar da distancia, pois moitas dos problemas son similares. Un corte aquí, outro corte aquí, apuntando na misma dirección, e o corte desde atrás apunta na misma dirección. Eso asegúrame que a dobradiza, a bisagra, me quede paralela, me quede igual en todos os lados. Aí vai, aí vai, aí vai. Vale, lo retiramos, vemos caer. Vale, vinte ver o corte. Ti fas un pouquiño así para abaixo e á vez tirando. Porque o peso da máquina se te axuda tamén a tirar do cordel. Que están tirados, non que ir derramando. Vale, derramando 3 anos. Para iso tiñamos que traer unha machada tamén. Fica mal na foto. Sí. Quitar así. Hai que decidir, quitamos ese, sí. Pódolle dar con isto. Sim. Fica o descaimento assim, fica um meio centímetro por assim do ramo que está a florir. Se ficar máis limpo. Non tiña que esperar que está por ti. Íballe dar eu, o que pasa é que é grande para non andar cambiando de pulseira. E está por. Son todas froiteiras, entón hai castiñeiros, nogueiras, hérbedos, hai un bocado de todo. Durante a Segunda Guerra Mundial, este era o centro de espionaxe de toda esta parte. Aquí viñeron para aquí a xente da CNT, do Sindicato Anarquista que estiveran en Cataluña, en varias fábricas colectivizadas. O capataz desta mina era Miquel Sangenís, que viña da CNT de Cataluña. Entón, entre o ano 39 e o ano 47, a rede da CNT, do Sindicato Anarquista na clandestinidade, estaba aquí nesta casa. E moita xente que despois foi pro exilio, pra República Dominicana e pra França, con papéis falsos, pasaron por aquí, mentras non tiñan os papéis. E no 47 caiu todo. Ai, porque lle trouxeste excedentes. Cuidado. Pero iso non fai falta que haxa unha lei, jolín, é que te sei unha. Oye, cando me mandaste iso... Tu vais comer batatas? Ben, porque senón elas morrían do asco. No, había un bebé de ano e medio, e despois logo urxencia. Iba por Laurita e díxenlle, vou arriba. Terra da fraternidade, Grândola Vila Morena, em cada voz de igualdade, o povo é quem mais ordena. À sombra de uma.